A Galiza é unha nación porque posúe todos os atributos dunha realidade material, lingüística, social, cultural, que así o acreditan. Temos unha lingua de noso, milenaria, tivemos unha historia absolutamente autónoma ou independente como o Reino de Galiza, ficamos despois amarrados, ficou a Galiza dependente, subordinada á monarquía castellana, despois ao Estado español, mas mesmo para quen negue que a Galiza sexa unha nación, ela, mesmo para os negacionistas, revélase como tal por todo o vituperio e toda a carga de explotación ou de subordinación que pesou sobre ela. Toda a nación aspira a dispor de un Estado, isto é, dunha rede de institucións, de poderes públicos que miren por ela. De aí que o nacionalismo galego que existe, porque a nación galega existe, sexa autodeterminista, isto é, defenda o dereito a dispoñer dos nosos recursos e a que a Galiza se responsabilice do seu destino, sen complexo de inferioridade de ningún tipo.